pasillos da tele e chámame, digo, chegou o apuntamento lusófono. Apuntamento? A xente Esta que non non moi boa, sabe como me chama e dime apuntamento lusófono. Eu digo, cheo, esta mía, aí vai, digo, cheo. Sí, sí. Pois quedanche 25 anos así, vas ter ese apelido por sempre. Xa está, xa É o que está. che queda. Bueno, por que estamos na escola? Van a poñer un Sí, exame e ou algo? ademais que ten aí ese aparello que trouxeches. Sabedes o que é? Non se lle pode chamar móvil a eso, eh? Pois vouche dicir que é co que se gravaban os TikToks nos 90. Que digo? Non, a tanto non chega. É un móvil dos anos 90. Non É bastante anterior. Exacto, pero... Bastante anterior, é que nos 90 xa tiña móvil como que teño, non como de agora que non facía fotos. Aquí está o logo da TVG, na TVG Sí. usábase nos 90. Igual aquí vamos un pouco máis atrasados. Ben falado, Esther. Igual en Sí, Telemadrid xa señor. o Ben tiñan falado. nos 80. Está moda aí por aí adiante. Sí, é dos 80, A máis ver, a ben. TVG empezou no 85. E isto, pois, o que me comentaron aí os meus compañeros, porque eu non estaba pa contalo. Daquelas non estabas, Pero non? Pois- non te preocupes, eso logo pasamos a Luis Varela, que é o especialista en antigüidades, e que nos conte lo Que que nos nos tiña que conte, que contar nos acerca conte. do... O único que sei é do que aparato. usaban os produtores da tele para as retransmisións. Cando iban por aí fora, pois é o que había. E dixeronme que se tiñan que subir así a un sitio alto para poder chamar. Ah, pola antena, claro. Sí. Claro, É curioso, eh? Vía satélite, diría eso, claro. Sí, sí. Aquí curioso. a tecnología punta. Vale, vale. Oye, pero nós temos as pizarras listas. Va a ser moi mala connosco hoxe. Non, home, non. Eu non son mala. Que traes preparado algo, claro. Ti con Traes ese algo, sorriso, traes hai que algo creela. aí. A ver. A ver. Nada, é para que adiviñedes, van Ese é o verbo, adiviñar. Ese vai ser o verbo. Adiviñar. Non. Vamos ver uns vídeos de xente falando pois, cas súas variedades dialectais, porque nós no Digo Cheu pois sempre estamos aí co galego da Real Academia Galega, pero tamén hai que cuidar o galego. Eu son de Verín, por exemplo, e cada un ten que cuidar o seu galego. Entón, pois, imos ver uns vídeos e a ver se adiviñades de onde é a xente que De onde é? bonito, De que zona son? A xente da casa que xogue tamén, que xogue tamén os da Imos casa. alá. A ver. Bueno, eu este fin de semana pasei casi todo na cociña, sobre todo o domingo, porque teño uns netos moi rambois e estuvenlle facendo unhas rosquillas, que lle gustan moito. Despois, ainda fun a dar un paseo, e ao pasar por unha caldeira nun prado, vin unhas moluxas, que son unhas ervas que salen nas caldeiras, onde hai auga moi boa, e comémola en ensalada, que é moi rica. E así fun pasando o día. E despois trouxena, laveina, escollina e tal, e ainda fixen a cena unha tortilla de choupis ca ensalada de moruxa. Bueno, é pouco máis, porque xa nos metemos casi na noite e xa non me deu tempo máis que nada. A dormir, descansar, para hoxe levantar, por día seguinte levantarme e madrugar. Venga, un saludo moi grande. Non se di levantar, se dice erguerse. Digo chue. Digo eu. Eu teño clarísimo. A mí o que me chamou a atención foi que dixo lambois en vez de lambón. Hai unhas opcións. Hai opcións? Hai opcións e todo? Sí, hai opcións, hai entonces opcións. sí que Buah, acertamos. eso ainda é máis fácil. A ver, dinos Bueno. opcións. Esther. Espera, que leo, Non vexo ves, super claro. mal. A Fonsagrada, Triacastela ou a ou a Veiga? Veiga. Perdón, é que son miope. Vale, pois eu diría... Ostra. Pois eu teño que mirar... Claro, que hai que saber... Claro, pero Fonsagrada, tens que sí. mollar, non podes poñer eso. Eu que como me dixo estás poñendo aí. lambois te me sonaba a variedade oriental, algo así. Isto é do bloque oriental, seguro. Eso. O que cabe en hoxe sempre... Pero a dereita. coñecedes alguén que fale así, tedes algún amigo? Non. Lambois que diga... No. Pero en Ourense, sí, nas zonas máis da lá, máis chegando, tirando do barco para lá, sí que fala moita xente. Ora non sei que dá máis a dereita, sabe? Vou a vou ver Fonsagrada. que- Eu Eu vou dicir... dicir a Veiga. A ver, No, eu vou dicir... pero sí que estabas escribindo máis sitios, digo, Non, eu vou dicir a Veiga porque Sí, ten que eu ser o máis tamén- eu oriental tamén posible. pensaba No, a Veiga, Aínda que non sei. Fonsagrada é máis oriental, o mellor. Por eso, é que eu creo que a Fonsagrada queda máis para lá e vou tirar para Lugo, Pois eu vou que poñer son o de que diga Ourense. Rodrigo que sabe máis galego que min. Eu vou poñer a Fonsagrada. Eu... O Pensa C. eu ben que... Eu o C. Eu iba a poñer o C tamén primeiro, pero bueno, vou máis Fonsagrada, veña, a ver que pasa. Resolvemos Teño que dicilo eu. Ah, A Veiga. No, acertou Yolanda. Bueno, Claro, bueno. porque arte Yolanda deste- acertando en galego e fallándonos. Isto habráse visto, por favor. No. É que a Veiga está máis Sabe para máis o vello, o Claro, demo por claro. vello que por demo, Sobre dis, todo de non? galego, a verdad que sí, o que hai que escoitar. Eu fieime de Vamos a ti, ver. eu fieime de ti. Home, pero é que queda máis a Veiga para a dereita que Ti a a ver se Fonsagrada. aprendes. Vamos a ver, pero isto que é?
Vamos que seguinte. Veña, vai. Vamos aos despachos. Hai máis ou que? Sí, O claro. fin de Vamos semana así. deime o meu primeiro baño. Unha maravilla. Poñer os pés na area, ter os pés na juña nosa do mar, dar un paseo, e despois de ir á playa, tomar os primeiros raios de sol, pois xa fui tomar unhas cañas cos amigos, e unha boa cena, claro, porque xa que era a primeira fin de semana que se pode ir de restaurantes, unhas hamburiñas, unha maravilla, un viñiño, e así fui a miña fin de semana. Espero que vos gustara. Veña! Eu detectei aí geada, amigos. A ver que pasa. Está clarísimo. A ver que pasa. A Veiga e a Pero que ahora hai Fonsagrada... en moitas partes. Sí, eso é verdade. Así que... Nada, esta se a fallo, deixo a Televisión de Galicia que imos Mestre Mateo, xa vos lo digo así. Vamos. Que pon? Veña, Muros, Ferrol... Muros Ferrol ou Vila Vila García? García. dádelle. Eu, sin preguntarlle a naide, vou poñer Muros. Claro, porque a outra non che saliu ben preguntando, entón agora xa non te fías de naide. Fiei-me do mestre Mateo que caguei no completo. E así nos foi. Eu vou poñer Muros. Nah, pero esta mal será. Sí, eu, a Resolvemos. verdade é que tamén pensaba, no, aí pode, Vila García mellor non falan tan pechado. Eu dixo amigos, dixo amigos. Bueno, Sí, se pero- acertastes os tres. Aí moi está. ben, Muros. Esta era clarísima. Nós sí, son señor. de son eu en a Mariña, en Xove, de son eu, sempre dixemos jato toda a vida. Jato. Pero depois na Mariña non hai geada noutras zonas. Sin embargo, en Xove, nós na miña aldea sempre se dixo jatos. Oye, pois máis curioso, no interior da provincia de Ourense, que é bloque central, habitualmente non asociamos a geada, pero hai unha geada leve aspirada en moitas zonas. Meus avós, por exemplo, non decían jato, decían jato. Unha que é como moi suave, unha geada moi curiosa que hai en Sí, zonas do máis interior. tirado do inglés, jato. Nós dicimos jato xusto. e dicimos miña mai. Miña mãe. Eu tamén digo miña mai. Miña Ah, mai. miña mai. Iso é moito Uso de artigo. Ourense tamén, Sí. non? Sí, de sí. mai. Sí, sí, Bueno, sí. sí, claro. De feito, cos nomes propios tamén uso o artigo. En plan, o Rodrigo, o Pedro, Roberto... E cando a facíamos Esther. algo moi malo, dicíamos mamá. Facíamos algo moi malo, moi malo. Hai máis? Vamos alá. Veña, outra. Ola, pois eu esta fin de semana aproveitei para dormir porque son un pouco calaceira, non me gusta moito madrugar, entón ei hasta as 12:30, non me levanto. Despois por a tarde fun a comprar, fun de compras, collín uns pantalós que por certo me quedan de maravilla, e despois pola noite fun cenar co meu mozo. Il pediu unhas tamburiñas, eu pedín uns ovos rotos con chourizo que tiñan aí a súa pataquiña, que para min é moi importante, os oviños, o chourizo. E nada máis, non tuve un fin de semana moito máis interesante. Un beixiño pro Quen anda aí, que é o meu programa favorito, e vexo todos os días. Como se nota que é redactora do programa, que ben o fixo aí. Sí, Oi, chamou señor. a atención o de calateira. Nunca... Que é calateira? Son moi calateira, dixo. Cando dixo que aproveitara para descansar, Sí. eu non uso a Calateira, palabra, non? pero será... Pois, Como relacazana, eu que sei, preguiza non ou sei. así. Sí. Eu teño clarísimo. A ver, As que pon aí? son Que pon? Entrimo, o Carballiño e Xinzo de Xinzo Limia. de Limia. Clarirmo teño eu. Uf. Clarirmo. A ver, dixo pantalós. Pantalós. Veña, esta vale Pantalós. triple. Pantalós hai que ir a Ourense. Eso sí, eso Sí, seguro. os tres concellos son de Ourense. Xa. É unha pista moi Sí, boa para sí. ambos, a verdade. Como dindo público, entón. Eu non teño nin idea, non Pero sei se... eu non son capaz de afinar tanto. Eu sei que pantalós ten que ser por Ourense, pero non... Sí. Os tres son de Ourense. Vou Trimo, dicir... Xinzo e Carballiño. O Carballiño... Ou Xinzo, vou dicir Xinzo. Xinzo. De Xinzo ou de Yolanda, Monterrey, cando pero esta rapaza da línea, como está mandado, vamos. Pois sí que é Xinzo. Sí, Xinzo. señor. A ver. Moi bien. Ben. Sí, Aí queda aparte unha. fala moi parecido a Pantalos. min. Sí, é que tedes o mismo rollo, xente de Verín, Xa estaba de Xinzo. clarirmo, como dixaxe tú. Sí, sí, Co percina rotacismo decimos. tamén, o rotacismo. Nós na miña aldea dixemos pantalós toda a vida. Pantalós no plural. Pantalós. Dixemos sempre. O millón na nosa aldea falamos como nos deba gana. Vos ides collendo saín así eu. por zonas. Pero... Facedes unha Vagueando, mistura. vagueando, Así, pronunciando pantalós. pouco. Pantalós. Sí, sí. Vamos Bueno. co ultimísimo, entón. Esta é a boa. Non sei se é o último, a ver. Sí, creo que sí. Veña. Sí, veña. Creo que sí. Esta Que esta vai ser a pasa, última. meus? Pois pedironme que gravar un vídeo para que vos conte que fixen o fin de semana. Non foi moi interesante, foi a molar o lombo. Aproveitando que fixo a tiazo, fun pa terra a plantar tomates, lechugas, pementiños. A ver, son novata nesto, non sei se a época, pero o que eu quixera facer é coller unha jamela, cruzar a ría e escapar de este confinamento.
ten de todo, Espera. Ten diaso, facer, Jamela, lechuga, diasa. Ten todo como a ti. A ver, Cangas, olla ou Grove? O Grove. Eu que me din conta polas imaxes que de Ourense non era. No. Nin de Lugo. Bueno, igual o miño Como me que de dou un Lugo non? pouco. De Lugo polas imaxes podía ser. De Lugo tampouco vai ser, no. Pero esta teño dúbidas, Que dixeche? Olla? É que non vexo. Cangas, Cangas, olla ou olla, Grove? ou seja, abaixo, un pouco máis arriba e un poquinho máis arriba, pero sendo abaixo igualmente. Rías baixas. Os do Grove sempre din que cantan ao falar, eu non sou capaz de... Eu teño moi mal oído tamén. Pero o Grove, Bueno, Cangas... O Grove ou Cangas? fixadevos Para aí min o nos Grove ou rasgos. Cangas. Tiña un poquinho de geada, non? Vámonos a xogar. Tiña geada, seseo, As dúas bastante, tiña. sí. Sí, pero en Cangas e no Jorobe tamén suele haber o Jorobe. O Jorobe. Sobre todo, O morrazo. Sobre todo en Cangas moito seseo, sí. Eu vou por Cangas. Veña, eu tamén puxen Cangas. Aínda que pode ser o Grove perfectamente, eu puxen Cangas. Veña, para que gane Yolanda e xa dimitamos todos de aquí en Eu como bloque. miña nai é de Cangas, pois dixo, non, miña nai non fala así que do Grove. Tua nai é de Cangas. Miña nai de Cangas. Non podes fallar. Ala, Do Grove! Bueno, marchamos todos. Veña, que veñan os do sábado que saliu un fantástico programa. Roberto, vamos. Arranca. Jorobe. Arranca. Bueno, pero ten razón que din o Grove. O Grove. Jorobe. No Grove falan moito así, Sí, aí no Grove. sí. Pero tanto É seseo, unha geada, no Grove, sí. sí, tanto seseo. Seseo e moita geada, sí. Bueno, que, aprobamos ou non? Bueno, máis menos. Vale. Non é doado, porque na costa, tanto a geada como o seseo, sí que ten puntos e moitas veces tamén é a fala de cada quen, non tanto sí, como... claro. E ao final é que hai rasgos, o que dicías tú, que a ver, que estábamos de coña, pero que sí, que podes ter de moitas zonas. Ou se naciches nun sitio e logo fuches pa outro, vas cambiando tamén. Porque agora collen cousas de aquí, de xente que anda por aquí, e digo, eu nunca falei así, e agora estou cambiando. Eiquí, eu nunca dixen eiquí. Ese sí que é de Ourense. Dicir, isto, aquilo... Eso sí que é moi do bloque central. Isto, iso, aquilo. Isto e aquilo. Bueno, aprobados. Dígame, sí. Sobresaínte Yolanda, nos aprobado. Era recuperación, non? Sí, bueno, hai que repasar. Que veña outro día Esther para axudarnos a repasar. Sí. Por gracillas, Esther, moi amable. Moitas gracias, parabéns por o premio unha vez máis. Moitas gracias. Seguida así, que estás facendo Que nos moi... seguiremos pendentes, que todos temos moito que aprender. Sí, eu, incluída, sempre digo, que... Sí, porque, cara, a xente ti pregunta como se ti soubeses todo. É que teño unha presión encima. De verdade, pensan que eu que nací con dicionario na mão e que eu vou falando como tal, pero eu tamén teño que repetir nos vídeos, porque é o de sempre, ao final non o sei todo, e logo tamén eu teño a miña forma de falar, e nos vídeos ten que ir o máis dicionario... O máis parecido ao dicionario... Queres facer algún apuntamento lusófono? No, pero si queres pago, chu. Gracillas, Esther, moi Un gusto terte aquí, Esther, moitas gracias.